Coa chegada de xuño, Ribadumia prepárase para vivir un dos eventos máis agardados do ano, a Festa do Tinto do Salnés e das variedades autóctonas. Un evento que acada a súa edición número 52 cunha completa programación do 5 ao 8 de xuño. Ademais de render homenaxe ao viño, a cita inclúe grandes orquestras. Eu creo que diversión para todos os públicos, para nenos, nenas e para persoas maiores. Por lo tanto, o que buscamos é que disfrutedes todos desta Festa do Viño Tinto do Salnés e exaltación das variedades autóctonas, que disfrutemos e que, sobre todo, pensar xa na próxima festa e, sobre todo, nesa regularización que para nós é tan importante. No apartado musical tamén salientan distintos concertos como The Broken Pitch ou o da Roda o venres 6 á noite. Para nós unha festa é algo que vai co ser da Roda, non? O tema do viño, de feito, bueno, pues, moitas das cantigas da Roda cantan o viño, desde o miudiño hasta unha que estamos cantando agora, que son cantigas do viño, que precisamente fala de moitas de varias denominacións de orixe do viño galego, entre elas o albariño. Este ano para dar o pregón escolleron a onda casa ao humorista Juan Meniño. Pensamos en ti, pero non solamente eu como alcalde, senón que pensou toda a comisión organizadora, que é o máis importante. E pensamos precisamente nunha persoa da nosa terra, que está no Clube da Comedia, e, polo tanto, que sexa o pregoeiro desta festa do Viño Tinto do Salnés e exaltación das variedades autóctonas, para nós é unha satisfacción, porque en Ribadumia aportamos moita xente no deporte, na cultura, pero tamén precisamente para facer o pregón da festa do Viño Tinto do Salnés e exaltación das variedades autóctonas. Para el, toda unha honra poder ser o pregoeiro da festa. Al final, a festa do Tinto é unha festa que eu fui desde que era meniño pequeno e era que sou meniño grande, o sea, levo 27 anos indo a esta festa, así que dar o pregón dunha festa que conoces e que sabes como vai en todos os ámbitos, pois é bastante de agradecer. A festa, como sempre, incluirá a cata final onde se escollerán os mellores viños, o gran xantar do sábado e o nomeamento dos novos valedores.